Nos últimos anos, o número de visitantes non deixa de crecer nas Rías Baixas. Neste ano de pandemia, a situación lonxe de empeorar volveu a arroxar uns datos moi altos de turismo. Pero este crecemento tamén ten consecuencias. Dende Arousa en Transición consideran que é perigoso ter un modelo turístico sen control. Vemos con preocupación toda esta deriva turística que está levando toda a ría de Arousa, porque vemos un incremento desmesurado de motos de agua, de lanchas, non nos damos de conta de que é un espazo do cal viven 20.000 personas, ou máis de 20.000 personas de toda a ría, porque hai lonxas, hai mariscadores, hai bateeiros, hai mariñeiros, hai pescadores, e vémolo, o turismo toma a ría como se fora un gran parque de atraccións. Dende Arousa en Transición consideran vitar implantar medidas que garantan o cumprimento da Axenda 2030. Bueno, vemos a necesidade urgente de ter unha planificación que nos lo permite manter, conservar estos espaços naturais que tanto nos dan, ¿no? Por exemplo, o Areoso. A asociación propón diferentes medidas para mellorar a situación, abogando por un turismo que respete e coide o medio ambiente. Consideramos que sería o mellor interesante desestacionalizar máis a actividade turística, apoiar unha vertente máis cultural, máis de natureza, un turismo máis de natureza, o turismo mariñeiro. Nos temos un montón de valores que, digamos, se poden amosar e explotar durante todo o ano e non simplemente en 2 meses, baseándonos solo nun modelo de sol e praia que importamos dende o Mediterráneo e que francamente pensamos que aquí non ten moita razón de ser. O tráfico de vehículos, o aumento da ocupación do chan con vivendas estacionais ou a contaminación son outras das preocupacións da asociación. Segundo indican, moitos pescadores xa se queixan de que cada vez hai menos peixes na costa da illa. Piden que se tomen medidas xa e evitar que a ría termine nunha situación similar á do Mar Menor.